Barababum, Osmar, Osmar, barababum, Osmar, Osmar. Na cidade do café da mañá, a rebanda de pan non se ten ningún fan. Non leva unha vida de molete, e o pobre queda só no final do paquete. Barababum, Osmar, Osmar, barababum. Osmar, a primeira rebanda do pan de molde. Cuestión de cabeza. Stevie, deixa de cambiar de canle, é un fastío. Modero, xenio, maldiño, non estás vendo a tele. Para igual, non me deixas ler a revista en paz. Ai, é todo un aburrimento. Stevie! Stevie, Se para de... sempre soñaches con visitar un lugar apacible e relaxado, tes que vir a lasaña asasina! Stevie, trae para aquí ese mando! Para min que estás un pouco tenso. Respira, meu, o estrés é moi malo para a saúde. Parececho, teño os nervios tan esfiañados como a alfombra do teu cuarto. En serio, igual podes aproveitar este cupón. Pero que? Unha consulta de balde co doutor Pierre Croissant, psiquiatra. Hola, bos días. Veño falar co... Xa pode pasar, o doutor está agardando por vostede. Hola, como lle vai, doutor? Temos un día precioso. Podo sentar aquí? En fin, non sei por onde empezar. Faga o favor de cerrar a porta. Dígame como se sente, rebandiño. Moi mal, doutor. Mire, o habitual é sentirme só, esgotado, rechumido, sen ningunha ilusión. Creo que entendo cal é o problema. O que sofre é un simple trauma infantil. Ten unha codiadura como resultado dos problemas que lle provocou o abandono na cesta do pan. Supoño que será esa a razón pola que me sinto só, esgotado, rechumido, sen ningunha ilusión. Non te deixes levar polo pesimismo. Estás receso por anos de autocompaixón. Tes que darlle a volta á vida, reinvertarte e cambiar de rumbo. Tes que buscar a maneira de estar contento contigo mesmo. Creo que xa probei de todo, doutor. Gastei todo canto tiña en cremas milagrosas e remedios exóticos. Unha fortuna só en cogombros. Fixen tantas sesións no torrador para ter un aspecto crocante que me extraña non estar queimado. Perdoe, señor, rematou a sesión. A min nunca me funcionou. Chorei tantas lágrimas que acabei cos miolos enchoupados. Seca as vaguas, non é necesario enchouparse, é sinxelo. Temos que chegar á raíz dos problemas. Fálame da túa infancia. Como foron os anos de escola? Son anos de pesadume porque aínda era máis infeliz. Vaya, mira que torta de queixo. Que cremosa é. Que é o que estades mirando? Ensinádesmo. Diso nada, pasmón. Vai dai, perdedor. Sí, vai dai. Non queremos ver máis esa cara valorenta. Foi cando descubrín que caera neste mundo colado da marmelada cara abaixo. O meu destino era ser comida de cans. Bos días, nenos. Bos días, señora directora. De quen é esa revista? De Osmar. E logo que facedes vos con ela? Nada. Oh! Pasa pro meu despacho de contado, degenerado, pervertido. En gimnasia, cando os nenos escollían os xogadores para os partidos... Jimmy Galleta. Chocolate. Toni Biscoito. Brandon Larpeira. Alvin Madalena. Sempre quedaba de último. Non me escollía ninguén. E sempre tiña que xogar de porteiro. Nunca me dixeron por qué. Así que xa veo que hai. Síntome só, esgotado, rechumido, sen ningunha ilusión. Non diga esas cousas. Esa non é a solución.
Oh, perdón, entrou unha fame. A ver, fáleme das súas relacións. Supoño que faría algún sándwich na súa vida. Os sándwich que fixen eran dunha rebanda só. Coñece Torradorex, un novo club que hai no centro. Oh, non, eu son máis anticuado. É un local con moito ambiente. E fun a semana pasada para ver unha actuación de James Marrón. Ela me propôs o sanduíche. Ela quis fazer o sanduíche, o sanduíche, o sanduíche. Non é ese que sai na tele. Repítoche que non saio na televisión. Son un bloque de queixo suízo, vale? De queixo suízo. Ola, ves moito por este local. Ei, ti non é a rebanda que traballa no súper. Chamamos fans como a ti. Queres saber por qué? Por qué? Recórdasme un noivo que tiven. Un desleixado, brando por dentro e fácil de esmiuzar. Non estás á miña altura. Ola, axúdame a desdobrarme ou dame unha cita, o que prefiras. Despois do que sucedeu ali, deixei de sair. Oh, la, vai-me romper o corazón. Vexo que ten o amor propio dun grande trigo pequeniño e resumido. Igual ten que buscar noutras esferas alguén que lle axude a elevar ese espírito afundido dunha vez. Xa probei tantas cousas. Desde a máis tradicional. Meus irmáns, falemos dos problemas e temores que nos aflixen. É o momento de compartir os nosos testemunhos. Ti pareces moi aflixido, impórtache compartir esa aflición cos asistentes. Non sexas tímido. Querida rebanda, non sintas vergonza. Non, señor. En serio, non pasa nada, podes facelo. Pois o caso é que sempre fun un simple osmar. Sempre tiven unha vida inzada de retos e dificultades, señor. Unha vez, cando era cativo, un gran diminuto, os meus 19 irmáns podían facer o que lles petase, mentres que eu, ao contrario, nunca puiden elixir. Non era xusto. A xente adoita dicir que falo moito, que falo demasiado, que non calo nin sequera debaixo da auga. Vale, é posible que ás veces fale moito, pero cree que é certo. Non creo que fale demasiado. O que pasa é que me gusta falar. Nunca máis! Despois probei coas terapias orientais. Abre os ollos, pequecho. A verdade está oculta debaixo da bandexa do forno da tua alma. Debes comprender que todo é mentira. Estamos. Só se nos poñemos recesos, valorentos e fedorentos, poderemos trascender a un nivel de conciencia espiritual totalmente radical. É así como funcionan as cousas. Estupendo, creo que vou ir marchando. Non! Agora imos trascender. Tardei 3 semanas en eliminar o tufo. Normalmente cheiro como a un campo florido. Que, doutor, o meu ten cura? Home, cura é un termo moi interesante, non si? O seu problema é moito máis complexo. Vai, acabouse o tempo. Ten que marchar, pero lembre, mire sempre o lado positivo da vida. Vaya, daquela marcho. Grazas polo consello, doutor. Hola! Que foi, doutor Croissant? Marchou xa? Sí, doutor, marchou. Por favor, lembreme que non volva a aceptar outro paciente con ese cupón xa máis na vida. Non estou tan desesperado polos cartos para tratar con eses aluados. Oi, como me puxo a cabeza. Está ben, doutor. Estou ben. Pero agora necesito estar só. Mi madriña, esa rebanda ten a azotea furada. Estar preto de alguén como ele é moi deprimente. Non sei en que estaba pensando. Sempre serei un simple osmar. Non, tiña razón o doutor. Teño que mirar o lado positivo da vida. Teño que erguer a cabeza e afrontar os problemas. Xa está. Que bo médico é. Unha única sesión e xa me animou.
Hei de volver a semana que ven, seguro que sí, doutor. Renuncio. Teño que apurar e buscar outro choio. Podo varrer a rúa, ser taxista ou limpar cristais. Non, xa sei, podo recoller a bosta dos elefantes no circo. Calquera cousa é mellor que escoitar estes toleiráns. Adieu.